Seis derrotas, por fin Obradoiro logrou o triunfo que lle permite estar máis seguro sobre a súa continuidade na Liga CB. Gañón a Andorra cunha actuación estelar de Matt Thomas. Matt Thomas, 6 de 9 en triplas en Andorra, 67% de acerto. Mesmo número que a semana pasada, pero mellor porcentaxe. 30 puntos anotados para un total de 34 de valoración. A súa actuación resultou decisiva para vencer en Andorra e sumar a vitoria número 12 da temporada, a que dá a permanencia virtual. Comezaron mandando os composteláns, pero un 12-0 de parcial puxo Andorra por diante ata os últimos intres do terceiro cuarto, cando os santiagueses conseguiron empatar a 72. Aínda así, comezaron o derradeiro parcial 3 abaixo, pero souberon xestionar mellor as súas opcións e mantiveron o sangue frío. Con 89-92, a 27 segundos do final, pitáronlle falta en ataque a Pepe Pozas. Pero o Andorra, Albisi, perdeu a bola cando buscaba lanzar de tres para empatar. O acerto dentro do tiro libre certificou a vitoria a número 100 na ACB. Pero como non todo ia sair perfecto, Nacho Llobet sufriu unha escordadura de nocello loitando por un rebote. A espera do que digan as probas, uns días de repouso semellan asegurados.